nos 60 e tantos, éramos uns cantos con moita moral. E baixábamos as portarías dando tumbos pola rúa real. Ata 20 por 40 da avenida Vicente. A beiriña estaban os sardíns, pero a nosa pista era de adoquins. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas. Cangas, cangas, cangas. Despois xogamos no asfaltado do aterrado xunto ao mercado. E máis tarde xa en Romarigo para xogar no polideportivo. En Coiro no Castrillo tamén xogamos con ilusión, ata chegar ao cume do balonmán no fervedoiro do Gatañal. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas. Cangas, cangas, cangas. Comezamos nos 60 e tantos, éramos uns cantos con moita moral. E baixábamos as portarías dando tumbos pola rúa real. Ata 20 por 40 da avenida Vicente. A beiriña estaban os sardíns, pero a nosa pista era de adoquins. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas. Cangas, cangas, cangas.
Despois xogamos no asfaltado do aterrado xunto ao mercado. E máis tarde saen Romarigo para xogar do polideportivo. En Coiro no Castrillo tamén xogamos con ilusión, ata chegar ao cume do balonmán no fervedoiro do Gatañal. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas. Cangas, Cangas, Cangas. Comezamos nos 60 e tantos, éramos uns cantos con moita moral. E baixábamos as portarías dando tumbos pola rúa real, ata 20 por 40 da avenida Vicente. A beiriña estaban os sardíns, pero a nosa pista era de adoquins. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas. Cangas, Cangas, Cangas. Despois xogamos no asfaltado do aterrado xunto ao mercado. E máis tarde saen Romarigo para xogar do polideportivo. En Coiro no Castrillo tamén xogamos con ilusión, ata chegar ao cume do nos 60 e tantos, éramos uns cantos con moita moral. E baixábamos as portarías dando tumbos pola rúa real, ata 20 por 40 da avenida Vicente. A beiriña estaban os sardíns, pero a nosa pista era de adoquins. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas,
afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas. Somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas. Balonmán Cangas. Balonmán Cangas. Cangas, Cangas, Cangas. Despois xogamos no asfaltado doa. Está un poco flotado. Sí, es que tipo, se está cayendo un poco sentado. Da igual, en el suelo para que la cámara esté estable. Pero eso lo ayuda. Ya. No sé, me sale chorro. Estuvimos a la cama. Es verdad, vamos a empezar en cama. Me salía sola. No. Hostia, me cago en la... Se me hace mal.
si es que es por la cámara. Pero... Yo. Tardé, pensé que no iba a salir. No, pues no. No había visto esto. Yo sí, pero...
lo que... Mira por lo
No sé qué pasó. Comezamos nos 60 e tantos, éramos uns cantos con moita moral. E baixábamos as portarías, dando tumbos pola rúa real. Ata 20 por 40 da avenida Vicenti. A beiriña estaban os sardíns, pero a nosa pista era de adoquins. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas. Defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas. Somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas. Balonmán Cangas. Balonmán Cangas. Cangas, cangas, cangas. Despois xogamos no asfaltado do aterrado xunto ao mercado. E máis tarde xa en Romarigo para xogar no polideportivo. En Coiro no Castrillo tamén xogamos con ilusión, ata chegar ao cume do balonmán no fervedoiro do Gatañal. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas. Defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas. Somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas. Balonmán Cangas. Balonmán Cangas. Cangas, cangas, cangas. Comezamos nos 60 e tantos, éramos uns cantos con moita moral. E baixábamos as portarías,
dando tumbos pola rúa real, ata 20 por 40 da avenida Vicenti. A beiriña estaban os sardíns, pero a nosa pista era de adoquíns. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas. Cangas, cangas, cangas. Despois xogamos no asfaltado do aterrado xunto ao mercado, e máis tarde xa en Romarigo para xogar do polideportivo. En Coiro no Castrillo tamén xogamos con ilusión, ata chegar ao cume do balonmán no fervedoiro do Gatañal. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas. Cangas, cangas, cangas. Comezamos nos 60 e tantos, éramos uns cantos con moita moral, e baixábamos as portarías dando tumbos pola rúa real, ata 20 por 40 da avenida Vicenti. A beiriña estaban os sardíns, pero a nosa pista era de adoquíns. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas. Cangas, cangas, cangas.
Pois xogamos no asfaltado do aterrado xunto ao mercado. E máis tarde saen Romarigo para xogar do polideportivo. En Coiro no Castrillo tamén xogamos con ilusión, ata chegar ao cume do balonmán no fervedoiro do Gatañal. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas. Cangas, Cangas, Cangas. Cállate la boca. Vale, a ver. Esto no está como siempre.